Berro Bambán, Velar e Edicións Xerais de Galicia presentan... Trece avisos. Historias para escoitar pola noite. Na categoría de medos reais, deses que sabes que poden acontecer e que de feito acontecen, o medo ao castigo é un dos principais. Ten que ver coa xustiza, claro. Moitos medos teñen que ver con ela. Se fixeches algo mal, o xusto é que recibas un escarmento. Así equilibrase a balanza, paga lo que debes e pasas páxina. Cando és pequena, os peores castigos chegan por parte da túa nai, do teu pai ou de quen coida de ti e sabe exactamente o que che doe. Cando és maior, a miúdo ti mesma busca a maneira de castigar a injustiza que cometiches e non hai xuíz máis implacable. Sempre acabamos burlándonos de alguén diferente, alguén que non pertence ao noso grupo, a ese colectivo que nos protexe mentres non cuestionemos as correntes de opinión, o que ten que gustarnos, as modas, as tendencias e o que lle asegura a estabilidade á sociedade a que pertencemos. Burlámonos porque non queremos que se burlen de nós. E así entramos nun círculo perverso onde conseguimos non poñernos na pel de quen sae perdendo. Lembrade eses momentos nos que alguén se burlou de vós. Pensade na vosa impotencia, no voso temor a que esa burla chegase a ser violenta, a que vos fixesen dano de verdade. En que momento pasamos a cazar para non ser cazadas? Son Paula Carballeira e douche a benvida a 13 avisos, un podcast onde falamos sobre o medo, contamos historias e intentamos explicar o inexplicable para poder dormir pola noite sen temor aos pesadelos. Coa mesma roupa. A nena que se sentaba diante na clase era a gorda. Tamén a chamábamos Gordibola ou Gordi cando lle queríamos pedir un favor. Non era que non soubésemos o seu nome nin os seus apelidos. Laura Martínez Espiñeira. Tampouco era que nos quese mal, nin ben. Pero gustábanos burlarnos dela e ver como se poñía encarnada e como marchaba correndo coas súas pernas tortas. Laura, a gorda, intentaba non cruzarse connosco e iso divertíanos aínda máis. Onde vas, Gordibola? Ven aquí, deixa que probemos a túa merenda. Tes un xersei novo ou é a funda do sofá? E riamos a gargalladas. Unha tarde, quedamos no sitio de sempre, na praza, pero sen ganas de lerias. A maioría teríamos que repetir curso e acababan de lembrarnos que non íamos chegar a nada, que en algún momento se nos acabaría a boa vida, que pasábamos o día facendo o parvo. Foi daquela cando vimos a Laura, a gorda. Ia escribindo algo no móvil, por iso non se decatou de que estábamos ali. Cando ergueu a cabeza, suspirou, colleu aire, volveu mirar a pantalla do móvil e pasou polo medio do noso grupo. «Aparta, gorda!», dixen, e empuxei na cara a rúa. O camión freou, pero xa lle pasara por riba. Entre o sangue, distinguíanse os seus pantalóns azuis e o seu xersei negro con bolboretas de purpurina, como unha xigantesca e relucente mancha no asfalto. Volvín ver a Laura unha noite ao pasar polo lugar onde a empuxara. Estaba de pé, no medio da rúa,
cuberta de sangue, cos seus pantalóns azuis e o seu xersei negro con bolboretas de purpurina. Abriu a boca, moveu os labios, pero non escoitei nada. Desde entón, vexoa en todas partes. Faría calquera cousa por deixar de vela. Pediríalle perdón, aseonllaríame diante da súa lápida. Calquera cousa. O médico díxome que se seguía así, tería que internarme. Receitoume uns tranquilizantes que non tomo. Non quero permitirlle a Laura entrar tamén nos meus soños. A miúdo deixámonos levar pola ira, polo enfado, pola rabia e non pensamos nas consecuencias. A miúdo, as consecuencias atoparán a maneira de vivir sempre connosco, na nosa mente ou nos nosos pesadelos, onde non poidamos desfacernos delas. Aviso número 11. As aparicións. Algo fica das persoas cando marchan, mesmo se marchan para non volver. É como se a súa imaxe quedase retida nalgún lugar. Aí é onde aparecen, porque marcharon antes do que lles correspondía, porque as obrigaron a abandonar a súa vida, porque queren xustiza. Non deberíamos sentir medo cando se nos aparecen persoas que morreron, senón intentar adiviñar por que nos acosan. Se cadra no pasado fomos nós que nas acosamos de algunha maneira. Na película Unha historia de fantasmas, a fantasma quere estar preto da que foi a súa parella, ver como lle vai a vida, pero a súa parella non pode vela, e quizáis iso fai que as dúas se sintan soas. No libro Días de fantasmas de Janet Winterson anúnciasenos a posibilidade arrepiante de que as fantasmas dominen as nosas redes sociais, os nosos móviles, a nosa vida virtual. Estamos lonxe desa tradición oral na que tratábamos as fantasmas coa familiaridade de quen as coñece. Historias do ataúde. Estamos na sección Historias do ataúde, con os ataúde pequeniño de cartón, preparado para abrirse e deixarnos ler un microrelato. Oxe, Nuria é a man inocente. Paso yo a ti. A min. Imos ver se está asinado. Oi! Ten un dibuxiño. Ten un dibuxiño. Un ataúde. Sí. Este está asinado por, creo que Janel e Marina. Queres que corroboremos? Mira, a ver, eu creo que é Janel, pero mira de aí se... No, Antonio y... Sí, Janel y Marina. Sí, non? Janel, sí. Di así. Vin a miña nai ao lonxe vindo cara a min. Pero como? Se cravamos con cravos a súa tumba. Son fantásticos, esta tanda de... Son moi graciosos. O debuxo do ataúde. Claro. Que debía estar aberto, non? Bueno, igual ¿Cómo? eso foi como antes. como deixaron, Como sabes? deixaron. Cravado. Con cravos. É que isto facíase moito para que non saíse. Pero isto, claro, é que isto é saber moito sobre vampiros. Sí.
porque se cravábanse con cravos os ataúdes para que non saísen. E os cravos en oblicuo, non teñen que ir en oblicuo, para que aínda que empuxasen, non saísen as puntas. Sí. Pois nada, a tumba estaba cravada con cravos, Pero ela saiu, aínda así. Vin cara, o sea, que a persoa que o narra veu a nai achegándose. Claro. Sí, como que ameazante, non o di, non conto. É que ti imagínate que lle vai caer o castigo a bronca. Se por non recoller a habitación. Non chegue ni madriña. Quen che mandou a ti cravarme a tumba con cravos? Non, pero eso tamén é algo moi típico das pelis de vampiros ou dos relatos de vampiros, non? Digamos, a persoa que primeiro morde ou que primeiro convirte, sí que esa persoa adoita vir cara a familia para saciar a súa sede, non? Por exemplo, hai uns capítulos, falábamos do tema este de Salem Slot, do irmán, e intentaba entrar na súa propia casa. É que iso, na familia do Burdalac, que é un conto que está moi ben, de Tolstoi, pero non León Tolstoi, sino Alexander Tolstoi, creo que é. Está moi ben, e recolle un mito de Europa do Leste, que é de onde sale moitos mitos de vampiros e todo isto, que é precisamente os Burdalac, a diferencia con outra serie de vampiros, que sei que hai unha chea de clases distintas, van a pola familia, exclusivamente. Non atacan A outras persoas. Porque son coñecidos, non? Pero sí que, non sei que Canto aprendemos contigo, Paula? Porque eu non sabía. Son moitos anos de lecturas especializadas. Sí, a estas Como se hai que chamamos? aproveitar Burdalacs. cando faga estas explicacións hai que meter unha música así, música clásica por debaixo, vale? Nota... Como aquela do... E que a mí ese conto gustame moito. O da familia do Burdalac, que se fixo unha película, por certo. E ti non fixeches algún espectáculo con iso? Sí, coa banda de música. É que eu soname moitísimo e digo... Con música de Bela Bartók. Porque encaixaba todo así. Moi... Incluso fonéticamente. Sí. Bordalac, Bela Bartók. Era a zona. Pois moi ben o conto este de Marina e de Janel, non? Sí. Tal cual, super pequeniño e moi suxestivo, como casi todos. Espero que xa lles levantaran o castigo. Porque a saber onde estará. Que os estou imaginando pintando nunha pizarra como Bart Simpson. Non craves, non se debe cravar a túa nai viva. Voces desde o alén. Queremos escoitar esas voces que nos chegan desde diferentes lugares, voces de persoas que saben sobre o medo, sobre os medos, que os escriben, os debuxan, os contan, os imaxinan e os comparten. Persoas que para nós, de algún xeito, son unha referencia nestes eidos misteriosos nos que nos movemos. Hoxe en Voces desde o Alén falamos con Xaime Lís, gran coñecedor do universo da banda deseñada, traballa na librería Cómic en Santiago de Compostela, onde recomendan e promoven obras de autoras e autores de dentro e fora de Galicia para unha maior difusión de toda a variedade que nos ofrece este eido. Para 13 avisos, pedímoslle a súa opinión sobre o xénero de terror e, por suposto, que nos falase das súas preferencias e suxestións. Que si nos podedes contar a primeira vez que lembras que sentiches medo. Sí, a verdade é que, sabes, voltando así atrás na miña memoria, o medo é algo moi primario, e esta primeira vez tamén foi moi primaria. Eu son de Vigo, pero teño familia por todas as Rías Baixas, e isto quere dicir que dende neno tive moita relación co mar. Entón, creo que a primeira vez que sentí medo cando era cativo facíamos moito de ir nadando a Tabatea, non? A Tabatea que estivera máis próxima á praia ou á costa. E ir nadando a Tabatea, ao mellor, con algún dos teus primos ou con algún amigo ou así, ou co teu pai, ou... E a cousa que recordo un día que quedei eu só, o sea, todo o mundo marchou logo da batea e quedei eu só, e ter que voltar nadando á praia eu só, cando o mar miras abaixo e non ves nada do fondo,
Sabes que iso, o medo descoñecido. Pois eu creo que iso sería o primeiro recordo así que sinto de ter medo na miña vida. Ir nadando, as augas escuras e non ver o fondo. Por que crees ti que nos atrae tanto, porque realmente tanto a literatura, non sei no caso do cómics é o mesmo, hai moita atracción por este tema, non? Por que crees que nos atrae tanto? Pois eu creo que ten que ver, a ver, o medo realmente unha resposta instintiva a unha sensación de inseguridade. Bueno, hai moitos tipos de medo, non? Pero basicamente podería ser iso. Iso implica que o noso corpo vai desplegar aí todo un arsenal de hormonas e sustancias para contrarrestar esa situación. E a cousa do xénero de terror, tanto no cine, na literatura ou no cómic, eu creo que é vivir esa situación, pero dun xeito controlado e dun xeito seguro. É como por exemplo, ir a un parque de atraccións, o que nos gusta ir a casa do terror e ese tipo de cousas. Sabes que non é real, por así dicilo, sabes que non che vai pasar nada, pero mola sentir esa sensación. Eu creo que ten que ver con iso, con algo que de inseguridade, pero que estamos nun entorno seguro ou controlado, creo, non sei. Tamén falando con outras persoas, tamén sobre todo relacionadas coa escritura, preguntáballes se era unha sensación miña ou se realmente pensaban que o xénero do terror pois non tiña o mesmo prestixio que se tratase outro tipo de xéneros, non? E na literatura, a maior parte das persoas consideraban que sí, que realmente era un xénero que non, en principio, escribir cousas de terror pois non daba o mesmo prestixio que se escribises outro tipo de historias. No cómic é o mesmo? A ver, no cómic é curioso, porque o cómic é unha forma de expresión artística que é moi relativamente recente, o sea, non chega a 200 anos de vida, non? Pero realmente así de vida plena, digamos que leva, ponlle, 120 anos. Nesos 120 anos, ata hai 40, o cómic movíase sobre todo por xéneros. Xénero de aventuras, xénero de detectives, tal. E o xénero de terror sempre foi un xénero bastante popular. Eu creo que hai bastante paralelismo entre o cómic e o cine. Entón, hai autores e autoras que teñen tratado o xénero de terror tanto no cómic como na ilustración e que son auténticos mitos. E no cómic, a ver, non é tampouco... Nunca vai ser o cómic que máis vendas na librería, por exemplo, ou un cómic de terror, é raro. Quitando algunha excepción, como puido ser, o sea, The Walking Dead, os mortos viventes, que a serie, bueno, coñecida sobre todo pola serie de televisión, pero inicialmente unha serie de cómic. E iso sí que no seu momento o mellor era o cómic que máis se vendía ao mes na librería, pero é moi raro. Eu non sei, eu creo que no cómic está, como digo, a xente amante do cómic sempre tivo as perspectivas ou así bastante abertas, eu creo que non se nota tanto como na literatura. Mira, vou aproveitar para facerche unha pregunta, porque hai pouco falábamos cun compañeiro xaponés e falounos, claro, do manga, non? Que hai moita rapazada, sobre todo, consumidora de manga, non? Ti ves que hai un consumo de manga ou que xa pasou a época? Non, que va. O manga chegou para quedarse, non vai baixar o consumo. Pero sí que das un bo apunte aí, Paula, porque o manga de terror ostras, ten bastante tirón. E aí poderíamos falar de que hai, digamos, principalmente dous tipos de manga de terror. Bueno, hai máis, non? Pero hai principalmente dos mayoritarios. Un tería moito que ver cos yokai, con toda a riqueza espiritual que hai na tradición oral e popular xaponesa. Claro, teñen un montón de espíritus. A ver, isto é algo que sempre nos mola. Mólanos a mitoloxía galega, mólanos a mitoloxía nórdica, mólanos a mitoloxía... Isto é mitoloxía xaponesa, ao fin e ao cabo. E logo hai outro terror, que xa sería un terror máis... Como dicilo? Máis moderno, que moitas veces está mesturado co gore, con cousas... Bueno, é como cando vemos unha película de cinema asiático que moitas veces digo, ostras, está me molando moito a peli,
pero ollo coa cabeza do guionista ou da guionista. Tela, como funciona iso. E co cómic pasa un pouco parecido. Hai autores, pois mira, podoche dicir, hai un autor que se chama Junji Ito, que ten moito tirón, outro que se chama Hideshi Ino, que é así como máis clásico. E logo hai un que lle teño moito cariño, que realmente non é que faga manga de terror, pero sí que trata moito o tema dos espíritus, que se chamaba Shigeru Mizuki. E sí que hai todo un campo interesante aí no manga de terror, sí. E non sei se porque os rapaces porque un rapaz de Milladoiro ou de Santiago ou de Vigo se pode sentir atraído por unha historia bastante retorcida, ambientada en Xapón con espíritus xaponeses. Pois non o sei, eu creo que ao mellor tamén a fascinación polo extraño, polo exótico, non sei se ten que ver con iso tamén. Seguramente. E xa que empezaches, tamén che quería preguntar se nos podías recomendar algúns cómics deste xénero, así algúns títulos que te veñan á cabeza, non teñen por que ser moitos, pero que digas, pois é imprescindible que se coñezan estes títulos. Pois vou falar un pouco do meu gusto persoal. Gústame moitísimo unha publicación que é actual, que é galega, que é un fanzine que edita unha vez ao ano dende Coruña, que se chama Altar Mutante e que recolle, pois case sempre son historias curtas, hai algunha que pode ter continuidade en algún número, recolle historias de xénero de terror e de ciencia ficción. Está moi guai. Logo así de cómic máis xeral, gústame moito a adaptación que fixo, un autor argentino chamado Breccia, fixo sobre os mitos de Cthulhu, de Lovecraft, porque é desos casos nos que, o texto xa é superpotente, os textos son superpotentes, non? Pero logo o estilo gráfico de Breccia axeitase perfectamente o que está contando. Logo hai tamén un autor moderno que me parece moi interesante, que se chama Joe Hill, é guionista, é o guionista eu creo que é o cómic de terror co que o mellor o pasei nos últimos anos, que se chama Lock and Key, chave e pechadura e chave. Creo que tamén hai unha adaptación en serie ou así. O que non nos sorprende é cando nos enteiramos que o tal Joe Hill realmente é fillo dun señor que non sei se vos soará, que se chama Stephen King. Digo, de feito, ves unha foto do tipo e cuspidiño a Stephen King, entón dis, vale, xa sabemos de onde lle ven aquí o rapaz. E logo hai tamén, a min hai un... Claro, que dentro dos medos hai moitos medos tamén. A min gustame moito que sería o... Antes falabas de Alfred Hitchcock que presenta ese límite que hai entre o suspense e o terror, ou o terror psicolóxico. Non son historias de terror, pero realmente sí que é terrorífico, non? O que tes aí. Non sei. Sí, está moi ben. Mira, xa para pechar, a min gustaríame, tamén vos pedimos ás persoas que convidamos, se nos podedes contar algo, ou mellor non como a primeira lembranza que queda un poquinho atrás, pode ser algo máis recente, algo realmente terrorífico que vos acontecese de verdade. Teño unha experiencia que é relativamente recente, non me provocou medo, pero sí que é unha cousa difícil de entender para min. Difícil de entender non, sí que ten sentido, pero hai cousa dun ano e pouco, faleceu o pai dunha boa amiga, era unha persoa coa que eu tiña moi boa relación, estaba ingresada no hospital, pero prefería que non o fose visitar, entón falamos algunha vez por teléfono, e houve un día que tiven un soño no que estiven falando con el moitísimo tempo, de moitísimas cousas. E cando despertei, e logo saín á rúa, pois entereime por outra persoa que acaba de falecer. E falando coa miña amiga, pois basicamente, a hora que eu estaba soñando con el, esa persoa estaba morrendo. Entón isto non me provoca medo, que destas cousas tamén de cousas que non podemos controlar e que escapan ao noso entendemento, é así quizá esa experiencia máis tal. E logo, medo,
sabes, de pensar incluso na situación agora que me treman as pernas, sí que teño que voltar un pouco ao pasado. Eu son o maior de 3 irmáns, teño 2 irmás pequenas, pois ao mellor eu con 9-10 anos ia a buscar a unha gardería, a outra colexio e íamos logo os 3 para casa. Levando a pequena, recollín a pequena, a Cris, na gardería, e agardando para cruzar, digamos que ela se me adiantou un pouco, levaba agarrada da man, e pasou unha furgoneta que viña, vamos, a toda hostia, e movina así, o sea, pasou a furgoneta a centímetros dela. E recordo, sí que recordo ter esa sensación como ter tido moitísimo medo e sinto que non teño moi bons exemplos para isto, Paula, pero eu creo que sería a situación na que pasei máis medo. Ata aquí chegou este episodio de 13 avisos. Moitas grazas por acompañarnos. Que pasedes unhas boas noites e un consello: non fuxades do medo, espantádeo.